Coa deste sábado xa serán 20 as edicións disputadas da travesía a nado entre os portos de Testal e o Freixo. Esta proba solidaria organizada polo Club Adeco Dea en colaboración co Concello desenvolverase o domingo 14 deste mes de agosto. A saída está prevista para as 5 da tarde dende o porto de Testal. Será a partir das 5 da tarde, a saída como sempre do Peirao de Testal, e a travesía é de aproximadamente 3 km ata chegar ao porto do Freixo, que un ano máis se conta coa colaboración pois tanto de Cruz Vermella como de Protección Civil, o Club de Mar de Noia, a Cofradía de Pescadores. Sin eles esta proba pois non se podería levar a cabo porque é unha proba que require pois de moitos medios no mar para poder velar pola seguridade de cada un dos participantes. Como é habitual nesta proba, non terá un carácter competitivo, senón que o que se busca é promover o deporte adaptado e integrar a discapacidade na práctica deportiva. Convidar a todos os amigos da natación a que compartan con nós este momento de festa deportiva. Como non é unha competición, o que pretendemos é que sea unha festa deportiva donde as persoas con discapacidade se animen a participar xunto cas persoas que non teñen ningún tipo de discapacidade e que sea unha festa do deporte inclusivo, que sea o noso obxectivo. Despois, para competir xa hai diferentes modalidades, hai moitas travesías a nado por aí, pero o que nós pretendemos con esta que sea unha travesía reivindicativa das capacidades que teñen as persoas con discapacidade para realizar determinadas actividades e que o deporte inclusivo é posible. Dende a organización agardan poder completar as 100 prazas dispoñibles. Os interesados poden inscribirse previamente a través da web de M Sports. O prazo remata o xoves día 11.